Capítulo 7. E despois disto andaba Xesús pola Galilea, pois non quería andar pola Xudea, porque os xudeus querían o matar. Estaba a chegar a festa dos xudeus chamada das tendas. Dixéronlle entón seus irmáns: «Sae de aquí e vai para a Xudea, para que tamén os teus discípulos vexan as obras que fas, porque quen quere ser famoso non actúa ás agachadas. Se fas esas cousas, móstrate o mundo». Era visto que nin seus irmáns querían nel. Xesús contestoulles: «O meu tempo aínda non chegou, pero o voso sempre está a man. Non pode o mundo aborrecervos a vos, pero a min aborréceme, porque eu testemuño contra el que as súas obras son ruíns. Subide vos á festa. Eu non subo, que aínda non chegou o meu tempo». Despois desta conversa, quedou na Galilea, pero cando seus irmáns xa subiran á festa, entón tamén el subiu, non manifestamente, senón en secreto. Entón os xudeus buscábano na festa e dicían: «Onde está ese?» E polo baixo a xente falaba moito del. Uns dicían: «É un bo home». Outros, ao revés: «Nada, é un enredante». Mais ninguén falaba del en público, por medo aos xudeus. A iso da metade da festa, subiu Xesús ao templo e púxose a ensinar. Admirábanse entón os xudeus, dicindo: «Como é que este sabe todo o que sabe sen estudalo?» Respondeulle Xesús: «A miña doutrina non é miña, senón daquel que me mandou. Se alguén quere facer a vontade de Deus, distinguirá se esta doutrina vén de Deus ou se é que eu falo pola miña conta. Quen fala pola súa conta busca a propia gloria. Polo contrario, quen procura o prestixio de quen o mandou, ese é veraz e non hai inxustiza nel. Non vos deu Moisés a lei, e, con todo, ningún de vos agarda. Por que me queredes matar?» Respondeu a xente: «Sei que tes o demo. Quen te quere matar a ti?» Xesús replicou: «Fixen unha obra só e todos vos maravillades. Vexamos logo unha cousa. Moisés deuvos a circuncisión, que ben mirado non ven de Moisés, senón dos pais. E, aínda que sexa sábado, vos circuncidades un home. E se circuncidades un home en sábado, sen quebrantardes a lei de Moisés, como é que vos alporizades comigo porque curei en sábado a un home enteiro? Non xulguedes pola apariencia, non. Xulgade conforme a xustiza». Algúns dos habitantes de Xerusalén comentaban: «Non é a este o que lle trataban a morte? Pois mira como fala á vista de todo o mundo e máis non lle din nada. Será que de verdade as autoridades chegaron a recoñecer que ele é o Mesías? O caso é que este sabemos de onde é, mentres que o Mesías, cando veña, ninguén saberá de onde é». Gritou entón Xesús mentras ensinaba no templo: «Así que a min coñecédesme e sabedes de onde son? Pois non vos vin pola miña conta. A min mandoume o veraz, a quen vos non coñecedes. Eu coñezo que de onde a el son e foi el que me mandou». Daquela trataban de prendelo, pero ninguén lle botou man. Aínda non chegara a súa hora. Moita xente creu nel e dicía: «E o Mesías, cando veña, fará máis sinais ca este?» Oíron os fariseos que o pobo andaba nestes falares, e entón, eles e máis os xefes dos sacerdotes, mandaron gardas para o prenderen. Dixo entón Xesús: «Aínda estarei un pouquiño máis entre vós, e despois voume onde aquel que me mandou. Buscarédesme, pero non me encontraredes, pois onde eu estea vos non poderedes vir». Dixéronlles uns xudeus a outros: «Para onde irá este que non o poidamos atopar? Irá quizáis para onde os emigrantes en terras dos gregos predicarlles a eles? Que significará iso que dixo: buscarédesme, pero non me encontraredes, e onde estea eu vos non podedes vir?» No derradeiro día, o máis grande da festa, púxose Xesús de pé e gritou: «Se alguén ten sede, que veña onde a min e beba quen cree en min. Como di a Escritura, deitaránlle do seu ventre regueiros de auga viva». Isto dicía o do Espírito que habían recibir cantos creran nel.
pois aínda non había espírito, porque Xesús non fora aínda glorificado. Cando oíron isto, algúns de entre a xente dicían: «Este é verdadeiramente o profeta». Outros: «Este é o Mesías». E outros, en cambio, dicían: «Pero é que o Mesías vai vir de Galilea? Non di a Escritura que o Mesías ha vir da semente de David e de Belén, a vila de onde era David?» E houbo división no pobo por causa del. Algúns querían o prender, pero ninguén lle puxo enriba as mans. Foron entón os gardas onde os xefes dos sacerdotes e os fariseos. Eles preguntáronlles: «Por que non o trouxestes?» Responderon os gardas: «Nunca ninguén falou así como este home». Responderonlle os fariseos: «Sei que a vos engaiolou tamén a vos? Vistes que algún dos maxistrados ou dos fariseos crese nel? Non, e a xente esa, que non coñece a lei, son os malditos». Un deles, Nicodemo, o que fora primeiro onda el, dixo: «Dende cando a nosa lei xulga un home sen antes escoitalo e investigar o que fixo?» Respondéronlle: «Tamén ti és da Galilea? Pois estuda e verás como da Galilea non sae profeta ningún». E fóronse cada un para a súa casa.